Bos días. A comparecencia de hoxe non pode ser para outra cousa que para facer unha valoración política da situación vivida tanto onte en Cataluña como no escenario político que se abre no conxunto do Estado a partir desta situación. Comezando pola valoración da xornada de onte, o primeiro que quero trasladar en nome de Marea é a nosa solidaridade cas persoas que foron feridas durante a xornada de onte. 900 persoas tuveron que ser atendidas por unha actuación absolutamente injustificada e desproporcionada das forzas e corpos de seguridade do Estado que non estiveron á altura, non as forzas, sino quen ordenaba a esas forzas de seguridade, non estiveron á altura de entender o momento político que se estaba vivindo. E este é outro aspecto que nos queremos destacar. A pesar da xornada de tensión, a pesar da complexidade que ocasionou o desencontro motivado polo inmobilismo do Partido Popular, onte viviuse en Cataluña unha xornada de participación política onde a cidadanía expresou de forma pacífica, de forma cívica, con grande coraxe, tendo en conta as circunstancias que concorrían, o seu desexo de participar políticamente. A pesar das circunstancias, a xente saliu á rúa, os que puideron votaron, e fixérono por unha razón, porque eran conscientes de que estaban facendo algo que era valioso nunha sociedade democrática, que era votar. O valor liberdade, o valor participación política, o valor cidadanía foi posto onte en riba da mesa, foi máis concretamente posto dentro dunha urna por parte dos que tuveron oportunidade de facelo. Isto é algo que non podemos ignorar, a importancia política do que sucedeu onte é evidente. Sobre se o referendo debe ter valor político, xurídico ou non, o Tribunal Constitucional dixo desde o primeiro momento que estaba suspendido e, polo tanto, non tiña valor xurídico, pero onte non asistíamos a un debate xurídico, asistíamos a unha situación política, a un debate político, ao que se lle deu desde a cidadanía de Cataluña unha resposta política, e a resposta política foi a participación, de tal maneira que non nos estamos movendo nun debate que poda deducirse en términos de código penal ou de dereito penal, sino en términos de participación política. O valor político do sucedido onte é evidente. Por que se chegou a esta situación indesexable no día de onte, onde tuvemos ocasión de comprobar como a única resposta que ofrecía Mariano Rajoy a unha cidadanía que solamente quería expresarse democráticamente foi a porra, non? A porra fronte á papeleta. Pois a razón foi un claro inmobilismo, unha cobardía dun Mariano Rajoy, dun Partido Popular que son incapaces de asumir o momento político no que viven. Estamos vivindo nun momento de cambio político, un momento que é materialmente constituinte, unha sociedade que quere participar, que quere ensanchar as canles de participación democrática, que exhibe papeletas e que o único que recibe como resposta por parte do goberno do Partido Popular son porras. Entre as porras e as papeletas, nos quedámonos cas papeletas, agora e sempre. Quedámonos sempre cas papeletas, porque entendemos que cando hai un conflito político, a solución debe ser política, debe ser dialogada, e non pode ser, polo tanto, unha solución represiva como a que se formulaba onte. Necesitamos políticas de altura e políticos de altura. E onte Mariano Rajoy e o Partido Popular non foron nin políticos de altura nin estiveron a altura política do que se esperaba deles. Para nós, Mariano Rajoy actúa como músico do Titanic. Sigue tocando mentre o barco se afunde. É o único que non se quere enterar do que está pasando. Temos unha situación política que resolver. A sociedade catalá, igual que a sociedade galega, non son a sociedade dos anos 70, non é a sociedade que deu lugar a unha Constitución da que xa pasaron 40 anos e da que 2/3 da xente que está viva hoxe non puido votar. A sociedade galega cambiou, a sociedade catalana cambiou, a sociedade española cambiou, e cambiou moito, e é necesario adaptar as normas fundamentais tamén aos tempos, e a Constitución, polo tanto, debe seguir tamén ese curso de adaptación aos tempos políticos. E vimos que neste momento está no goberno do Estado non estuvo á altura do momento que estamos vivindo. Por iso, Marea entende que hai que achegar solucións. En primeiro lugar, para poder achegar unha boa solución, entender o momento político que estamos vivindo. Nos creemos que este reclamo democrático de ensanchar a democracia e que, de facto, daría lugar a un movimento constituinte debe ser atendido á altura do que significa neste momento. En segundo lugar, entendamos que isto non afecta só a Cataluña, afecta ao conxunto do Estado, porque estamos falando de democracia, de mellorar a democracia e de mellorar as formas de participación política. E, ademais, vimos nos últimos días, nas últimas semanas, a deriva autoritaria dun Estado que utilizou como único mecanismo ante esta situación
o recorte de liberdades públicas e dereitos fundamentais. Nos creemos que esa deriva é totalmente desacertada e que non se debe de ir aí, sino en situación en dirección contraria. Ante un reclamo democrático debe ensancharse a democracia e deben de ensancharse os dereitos fundamentais. Sin embargo, o Partido Popular amosou que non quere nada diso. Por iso, Mariano Rajoy amosou onte a súa incapacidade e estar inhabilitado completamente para seguir conducindo este rumbo político. Nós, por iso, propoñemos desde En Marea e facemos unha proposta a nivel confederal, como xa foi apuntada na xornada de onte, a constitución dunha maioría alternativa, dunha fronte política ampla que seña capaz de desplazar ao Partido Popular e a Ciudadanos que neste momento levan o goberno do Estado para articular unha maioría que seña capaz de conducir unha solución pactada e dialogada ao conflito político que se vive hoxe en día. Non caben solucións represivas para un conflito político. É o momento, como xa o foi desde o primeiro momento, é o momento de falar, é o momento da política, é o momento do diálogo e, polo tanto, en Marea estamos comprometidos con esa solución. Creemos, ademais, que neste contexto, Galicia como suxeito político non debe de estar allea nin estar desplazada da centralidade dun debate que afectará con toda seguridade a reconfiguración do modelo de Estado. Por iso, en Marea, descartado que o Partido Popular poda ser un interlocutor hábil para defender correctamente os intereses como país e como suxeito político, ofrécese evidentemente para liderar no conxunto da sociedade galega que as outras forzas políticas democrático e que crean no carácter nacional de Galicia unha solución que nos permita a todos e a todas establecer un marco de convivencia acorde ca sociedade moderna na que vivimos. En primeiro lugar, nós entendemos que o tránsito pasa en primeiro lugar por un interlocutor diferente a nivel de Estado. Para isto, nós no inmediato é fundamental. Se queremos abordar un escenario de modernización do noso país, de adaptación do marco xurídico ás circunstancias e á realidade social na que vivimos, é necesario que os interlocutores señan outros. Por lo tanto, en primeiro lugar, a formulación dunha alternativa política e unha maioría parlamentaria diferente que dá lugar a un goberno diferente con capacidade de dialogar. E, en segundo lugar, unha vez establecido eso, desde logo creemos que se abre un proceso de reforma constitucional, un proceso de calquera das formas que seña materialmente constituinte, que Galicia non estea desplazada, non perda a centralidade nese debate. O debate non é só Cataluña. É dicir, Cataluña é o actor político que neste momento está sendo o motor dun cambio democrático no conxunto do Estado, cunha sociedade civil viva que está sendo protagonista e portadora dun valor esencial que é o valor de democracia e o valor de liberdade e que iso dará lugar a unha reconfiguración do marco constitucional do que nós, como nacionalidade histórica recoñecida xa nesta Constitución e como suxeito político propio e como nación que en Marea afirma que somos, debe ter un tratamento xurídico-político á altura desa circunstancia. Nós temos a nosa propia vía de adaptación á realidade dos tempos nos que vivimos e, polo tanto, non vamos a firmar ningún pacto de adhesión incondicional a nada. Nos creemos que é necesario escoitar tamén a sociedade galega, os seus reclamos, que son en clave democrática, desde logo, pero son tamén en clave social. Nos creemos que hoxe en día o marco estatutario ten unha doble paradoxa. Por un lado, está sin desenvolver nunha parte que non menor dos seus contidos, pero ao mesmo tempo está obsoleto. Está sin desenvolver en competencias que deberíamos de ter asumidos como goberno, pero ao mesmo tempo está obsoleto porque carece dunha parte que recoñeza dereitos fundamentais e dereitos sociais que aumenten o benestar da cidadanía de Galicia. Para nós eso é fundamental, non? Por lo tanto, creo que cando se abre ese debate e cando chegue o momento, nós debemos de poñer eso en riba da mesa como facemos desde o primeiro momento que nacemos como En Marea, con independencia de que formulásemos ou non previamente un cambio de carácter estatutario, ese debe ser as condicións para poder falar con iso. Desde logo, nese marco, non habría ningún tipo de problemas para entendernos tanto co Partido Socialista como co Bloque Nacionalista Galego.